era visto. A fin do mundo. A peripecia dos amigos é de Champions League. De Champions League, nada que ver cas extremonías de Kevin ou ca maniática da miña muller. Nada, non. Isto é un asunto bastante máis serio. A fin do mundo. Pero ti biches que quero un meteorito algunha vez nunha capital? Non, os meteoritos caen onde teñen que caer. Eu estou de acordo, porque os meteoritos son de espazos abertos. O meteorito pídeche campo, normalmente. Semana pasada, os xornais e as televisións dos bares daqui da zona fixéronse eco dunha noticia. Un meteorito está a pique de caer sobre a Terra. Pero vaya, que vos decides que é prácticamente imposible que caia en Lameiro, non? Home, Moncho, por favor, que caia na taiga siberiana, sí. Que caia en Alaska, tamén. Para agora, é Lameiro. Esquécete, O que estaría ben é que caera aquí, Que nos veríanos nas televisións todas falando de destrucción total. Xa estou vendo os libros de historia. Chernobyl, Fukushima, Lameiro. Mal. Conclusión. O meteorito non vai caer en Lameiro. E non mal tamén. Claro que faltou tempo para que aparecese a opinión completamente contraria. Era visto. Pois vai caer aquí, dixo non o profesor de ciencias. A ver, Kevin, tranquilo, relájate. Exactamente que foi o que vos dixo. Pois o profesor de ciencias díxonos que había unha posibilidade entre 100.000 millóns, Fíxate ben, entre 100.000 millóns de que ia caer aquí. Polo tanto, é prácticamente imposible... De que non cae aquí, 100.000 millóns, papá, 100.000 millóns de probabilidades, Ademais, hai outras sinais que o demostran. Outros sinais? Pero que sinais, payaso? Que sinais vai haber? Ti fixaste como está o ceo estes días? Cerrado de niebla que non se ve un... Pois por iso mismo, E hai outras sinais, por exemplo, a Milucho doía a barriga. Eso é polo botellón de onte, payaso. Polo botellón, iso é o que quere o meteorito que pensemos, papá. Non te fixaches como están os animais? Como están? Pois están nerviosos. Nerviosos están, me poñendo de... Pasa. Outra vez nada, oiches. Levan 4 días as galiñas sin poñer un triste ovo. Ai! Que lle pasa a Que lle pasa a Kevin é unha pregunta de difícil resposta, así que é mellor calar. En cambio, o tema do meteorito e a súa querencia por Lameiro foi inmediatamente debatido. E as conclusións foron realmente incribles. Pero algo hai, Moncho, non se pode negar. Entendes? Porque o tempo anda revolto. A min dame os cadris máis da conta. Landeiro, da pitusa tiña que vir hoxe e non veo, e ademais teño un... Ademais que? Non ves que todo eso é normal, payaso. Dillo ti, Lino, por favor, que me rompa... O único que sei é que os eólicos do Pico do Couto levan todo o día parados. Agora dime ti se iso é ou non é un sinal. Iso é un sinal de que non hai vento, payaso, de que non corre o aire, que tan... Mira, Moncho, non hai máis cego que o que non quere ver. Pero a ver... Se fose caer un meteorito aquí, vos pensades que non nos dirían na gallega, coi. Sí, home, sí. Pero como man dicir eso na tele, animal? Ti que queres que se desacte o pánico? Claro. E ademais agora non está Pemán. Que cando que un meteorito estando Pemán na televisión? Nunca, verdad? Con Pemán isto non pasa. Pois nada, que veñan. Se hai que desratizar, desratízase listo. Pecho a nave que entre o equipo de exterminadores e acabade con todo canto becho vivente haxa. Vale, ata mañá. Que, don Anselmo, xa sabe a última, non? Sí, acabamos de confirmar. Vai ser mañá a primeira hora. Será mellor que non veñas traballar. Din que pode ser perigoso. Entón xa o confirmaron. Seguro que vai ser mañá? Ancho, estouche dicindo que sí. Aseguráronme que mañá non vai quedar ningunha rata viva, que a destrucción vai ser total. Ai, Dios mío, que gracia tan grande, pero como pode ser posible? Como pode ser posible que non se fagan eco na televisión ni nos xornais desta desgracia? Ti estás parvo. Das cousas non se airean, Moncho, non me interesa a publicidade. Pero que publicidade nin que caballo non é salvo? Non vai que mañan a esta hora, non vai haber nada aquí. Vai... Dignidade, Moncho, dignidade, caramba. Que a fin de contas aquí o que máis perde son eu. Veanse un pouco isto. Marcho a casa a informar a mamá. Eu ao principio tampouco quería, Elviriña. Pero as cousas son as que son, Ata do Anselmo me dou o día libre, así que imagínate se vai en serio, non? Papá! Estive pensando unha cousa e tive unha idea. Mira, se o meteorito vai caer en Lameiro,
por que non marchamos para outro lado para que non nos pase nada? A ver, Kevin, home, non sexas paspán. É a fin do mundo. Empeza en Lameiro, pero vais estender para o resto. A onde imos escapar, ó? Así que non temos nada que facer. Nada, fillo, nada. Imos morrer. Papá, ai. Non perda a calma. Mira, sabe o que tens que facer? Coller, marchar para o botellón e disfrutar como un loco da túa última noite na terra. Disfruta, home, veña, vai. Colle cartos no meu bolso, Veña. levo todo. Vai. Adeus. Adeus, meu rei. Adeus, papá. Adeus, papá. E nós que imos facer, Moncho? Non sei, Elviriña, vouche dar unha pista. Mañá acabas o mundo e hoxe hasta non botan luar. Que pensas que imos facer? Ai, Moncho, como me gusta cando te pos misterioso. Vai a noite de paixón desenfreada. Parecía Sabucedo. Non hai como sentir a fin do mundo cerca para que os instintos se desboquen. Nada. Ninguna triste noticia sobre nós. Para unha vez que podíamos sair na prensa, home. Xa te expliquei, mira, canta máis discreción, mellor. Pois veña, acaba o café e arranca, que hai que ir arranxándose para marchar para a igrexa, que hai que ir a poñer unha vela a San Xudas Tadeo. Elviriña, por favor. Por favor, nada. E ademais, dixo Kevin que hai que ir a unha romería al anual. Sí, vale. Elvira quería ir rezar. E Kevin quería arrancar pro botellón da fin do mundo que organizaran en Fisterra. Normal. Nada de nada. Ao final impúxose a miña sensatez. Fomos onde había que ir. Amigos, antes da fin do mundo gustaríame dicirvos algunhas palabras. A viaxe que imos empezar non podemos facela con pesos na conciencia. Bueno, e non, a ver que contas, que hai señoras diante. Amigo Puscas, ti queríache pedir perdón porque máis dunha vez unlle tomar un viño a Damancio. Como? Que foiches a Damancio? Serás traidor. Pois mira, xa que estamos postos a decir verdades, teño que decirche que entreille varias veces á tua Vanessa. E tampouco dixo que non. Non pasa nada, Puscas, estamos aquí para... Como? Que entraches a miña Vanessa? Puscas! Carallo! A moza dun amigo é sagrada, é intocable! Ata que morra, Lino. Só ata que morra. Ai, cantas veces teño suspirado eu pola morte de Moncho para poder quedar con Elvira aquí presente. Don Anselmo, por favor, que me pollo colorado, home. Pois eu teño que dicirvos que eu copiei algunha vez en algún examen. E mamá, teño che roubado algunha vez do bolso. Meu Bueno, o capallas xa sabía todo o mundo. Inútil. Monchiño, eu tamén che teño que contar unha Ti cousa. cala a boca, Elvira. Cala a boca, non digas nada, déixame morrer tranquilo. Fai favor. Sei que fucha a Damancio, é desgraciado. Que tan tenso se puxo o ambiente, miña nai. Como nunca era pronto o meteorito, ali sí que ia haber unha desgraza. Das gordas. Puscas, podías acender a tele a ver se de algo da trayectoria do meteorito. Pero queres carar, Lino? Queres que che rebenta a boca? Hai escasamente 2 horas o meteorito atravesou a atmósfera e iniciou un percorrido de 15 minutos polos teos siberianos. Finalmente a rocha impactou contra a terra nunha rexión desértica do norte de Kamchatka. ¡Hombre! ¡Sodes ben marulos, que vos dixen eu! Que o meteorito quere campo aberto, hombre! Pero que pasa? O meteorito non quedou aquí. Non, Kevin, ala, veña, vaite pro botellón, cada ver unha chea de pillería celebrando xa. Veña, vaite, meu rei. Fruta. Ai, pois que peso me saquei de enriba, Ao final salvámonos todos, don Anselmo, todos. Sí, Moncho, todos. Desculpade, por favor, Puscas, pon unha ronda. Claro. Viño para todo o mundo. Claro que vos poño un viño a vos. Pero hai xente aquí que non volve vivir un viño na vida. Venga, arrancando pa Kamchatka, Monchiño. Ai, que mellor. A amistade de Puscas e Lino non foi a única víctima do meteorito, non. Na nave de don Anselmo apareceron case 300 ratas mortas de tamaños variados. Aquilo era unha loucura. Para min que foi un suicidio colectivo deses organizados que quedan por internet, tipo delfíns, baleas ou adolescentes xaponeses. Un misterio, amigo. A piscina. Ás veces en Lameiro vai tanta calor no verán
que a xente xa non sabe o que facer para refrescarse un pouco. Algúns optan polas solucións tradicionais, as de toda a vida. Mamá, pero non sería mellor que puxéramos o aire acondicionado? Tío, que queres é matarme dunha pulmonía. Pois para que o saibas, non te vas desfacer de min tan facilmente. E dalle forte, cabronazo, que afogo coa calor. Outros bótanse a sistemas máis imaginativos. Que tal, Lino? Caldeiro para meter os pés a remollo. Toma, carguelle ben cubitos de xeo para que teñas auga fresquiña, vale? Nacho, pague. E ti que faz tan abrigado, Puscas? Non morres de calor. Eu vou así porque voume meter no ar con congelador e non quero que me pegue unha lipotermia como a da outra vez. Vale? Unha cousa, acórdate de abrirme medio oriño ou así, que por dentro a porta non abre, vale? Tranquilo, home, que xa tomo nota. Vaite tranquilo. E outros, os que non lo podemos permitir, claro, refrescámonos na piscina da casa. Que? Non sabíades que tiñamos piscina? Pois sí, temos. E non é unha piscina calquera, non. É unha piscina cuberta, amigos. Mamá! Mira como me tiro de cabezas! Se te lanzas de cabezas, pon o casco, non vai a estender a crisma. E vais aí tú que temos que entrar os demais, Pero, mamá, co casco non me collen as gafas. Moncho, hai que comprar unha piscina máis grande. Pa que, muller, pa que chega de sobra? Mira, se vamos entrando dun en un xa está, cabemos todos. Bueno, case todos. O comentario ser non foi moi afortunado. Así que non me quedou máis remedio que ir a do Chino Yun e gastar unha millonada nunha piscina máis grande. E sabedes que? Que pagou a pena. Mirade que maravilla. ¡Tachán! 49,95 non son cartos, por favor. Grazas, Chino Yun, graciñas, home. E agora, a disfrutar da piscina facendo como facemos os galegos, dándolle envexa ao veciño. Toma polo saco. Como cho conto, Carmucha. En canto acabe de poñer as fabas en remollo, voume meter na piscina a tomarme un tinto de verán. Ai, que non sabías que tiñamos piscina. Si, muller, como cho conto. A Swimming Malibu, que che parece? Rabea, Carmucha, rabea. Ei, Milucho! Mira, vente bañar a piscina, Sí. Escoita, Milucho, mira unha cousa. Trae flotador, Sí, é que esta é moito máis profunda que a que había antes, Sí. Pon 70. Pasa que non me acordo si son centímetros ou kilómetros. Teño que miralo na caixa, pero... Iña, va. Moncho, onde te meteches? Como que? Hai 10 minutos que abrimos. Como que na piscina? Pero como vai ter ese morto de fame unha piscina? Canto lle estás pagando, Anselmito? Hai tanto ten. Vai o fallado buscar o meu bono bikini, que quero ir en toples a broncear os peitos. Agora mesmo vou por ali, Moncho. Puscas! Eu marcho para a casa de Moncho. Todo lameiro. Bueno, todo menos Puscas, non me dixades por qué. Pero o resto todo estaban chantados na porta da casa esperando a que os invitase a darse un baño na miña nova piscina. Que boa idea isto da piscina, A verdade é que sí, Moncho. Pois, custa moito o mantemento disto. Ningún, don Anselmo, nada. En teoría, había que meterlle unhas pastillas de cloro, pero como todo Dios me mexa na piscina e o mexo ten amoníaco, pois xa fai o mesmo efecto, xa limpa. Ben pensado, Hombre, claro que sí. Abelino, tate quieto que a pistola, que me espanta a xente, hombre. que tan exhibicionista é o tipo, Bueno, mira quen foi falar, que ven ca cana. Onde vas, payaso, que vas pescar aquí, O mesmo que no río Regato. Nada, pero ao menos aquí podo practicar coa cucharilla se me da que me multen por non pagar o permiso. Aquí tedes los daiquiris. Viva, cariño, gracias, meu amor. Que muller tes, Moncho, que muller tes. Aí está. Gracias, Virucha. Por certo, nena, mira unha cousa. Mamá quería que Kevin lle fose botar un pouco de crema nos peitos. É que ten a pel moi sensible. Se toma moito sol, saenlle pecas por aquí. Non? Sí, xa yo digo agora, don Anselmo, criatura. Kevin! Grazas á piscina, era o tipo máis querido e admirado de Lameiro. E don Anselmo tiña razón, Sí, aquelo era o paraíso, amigos. Sol, daiquiri e chavalas Champions League. Hola a
estás, moi curita? Vou tomar un pouco sol aí onde o galiñeiro. E non queres que che bote unha pouca de crema para protexer esta pel tan delicada que E por que non lle vai botar vostede a súa nai nas tetas que lle está pedindo a todo o mundo? te respondona, bandida? Eu serei respondona, pero vostede está feito un ligón de piscina, perdoa que yo diga. Dios, que tan cachonda está a tipa. Sí, Lino. Parece Esther Williams, a serea de Hollywood. Dios a teña na gloria. Moncho, non che queda por aí outra copa que empeza a quedar seco. Que sexan dous. Elvira, cariño, 3 daiquiris. 3 daiquiris máis, que linciño. Bueno, xa está ben, que eu tamén me quero bañar na piscina, mamá? Xa estou farto de facer tanto cubata e de botarlle crema nas tetas a bella esa. Pois aguántaste, que é a primeira vez que non veñen a xente a casa a protestar porque Trotsky segundo lle espreñou a cadela, ou que teu pai lle escomitou diante da porta, ou que ti lles escarallaches a fincas co cuarto. Pero, mamá, pero... Nada, nin pero nin nada. É a primeira vez que veñen porque nos admiran o noso nivel de novos ricos con piscina, así que hai que sacrificarse para manter ese nivel. Caladiño e fai os de aquí. Carmucha, cala. Hola, Carmuchiña. Mira, se chamas para pedir ver na piscina, sinto decirche que hai overbooking, Bastes que esperar porque... Como? Que ti tamén tes piscina? A Pacific Ocean Pool, non a coñezo, non? Ah, sí, carai, sí. Por ese prezo non ha de estar mal, sí. Non ha de estar mal de todo. A Ocean Pacific Pool é a Ferrari das piscinas barateiras dos grandes almacéns. Sube un cego. Outro nivel, amigos. Aos 5 minutos, todo o lameiro estaba escapando pa de Carmucha. Claro, moito mellor. E din que Ocean Pacific Pool ten trampolín e unha sección na que non fas pé. Sí, é que é tan grande que ata podes facer surf dentro. Ah, pois imos todos para ti, Carmucha. Venga, moi ben, vamos para lá. Hai que escoller sitio, hai que escoller sitio. Alá marcharon todos. Nada máis que quedou a nai de don Anselmo pola horta, dando voltas cas tetas ao aire. E diredes vos que tampouco é tan grave, non? Que agora temos a piscina para nós sós. Error. Pero, Elviriña, xa me dirás por que carallo temos que devolver a piscina. Pois porque para ter unha peor ca de Carmucha prefiro non ter ningunha. Por eso. Eso, di que sí, mamá, que esta está genial, ademais así é toda para min. Ves que positiva é o teu fillo? Sí. Aprende del. É que eu queixome por vicio, home. Carallo, agora. Sí. Hola, Lino, que? Escapaches, cabrón, como as ratas. Un suplente. E para que este un suplente? É para cantar un pouco a pusca. Non, o que pasa é que me esquecera del no arcón e agora está un pouco congelado. Vivo. Bueno, vivo está, ou debe de estar, porque bate nos dentes como se foran castañuelas. Tens que verte morrar no pulpo tipo, Pero, bueno, el frigo presto ponos todo. Sí. Bueno, pero espabila, porque... Non. Báixenos. Pero, digo, eu non respondo del. Non, carallo, que dispós estrágase e hai que tiralo. É unha pena. Espabila. A amante de Lino. Marcho que teño que marchar. Aló? Cousas miñas. E así por un casual chama Vanessa, decidinlle que chegarei tarde, que teño moito choio, vale? Se tiveras choio non marchabas, Lino. Que o teu choio está aquí repartindo o correo. Bueno, te dille que estou ocupado e punto, vale? Veña, hasta logo. Lino leva 2 ou 3 días moi raro. Non acaba o terceiro viño, marcha antes de que Pusca saca a tapa de callos. Non é normal. Claro que aínda é moito menos normal a explicación que deu Puscas. Lino ten unha querida. Cala a boca, Pusca, por favor, tan payaso es. Estamos falando de Lino. Que ten que ver? Xa sabes como son as mulleres, xa o deberías saber, non? As mulleres chegalles unha edad que tanto lles dá unha cosa como a outra. Sí, unha cousa como a outra, sí. Pero Lino... Aparte, ele máis Vanessa teñen unha relación seria, consolidada. Sí, é que... Xa lle empezou a mentir, non? Que ti crees eso de que anda traballando por aí por fora? Veña. E dixoche máis, seguramente chamará Vanessa ahora. Porque elas para isto teñen un sexto sentido, Xame, si, sexto sentido telo ti, payaso. Bota viña, cala, que... Vela. Aí está.
A ver, colles ou non colles? Que queres que lle diga? Non sei. Dille o que dixo el, que ten moito cheo e listo. Hola, Vanessa, ¿qué tal? Son Puskas. Sí, se va a preguntar por Lino, pues... sí, mándame 2 caixas de... Si fose 4 de gaseosas. Veña. Era landeiro da Pitusa. Na miña opinión, a teoría da amante non é sólida, non se sostén. Pero no que Puskas si ten razón é no do sexto sentido das mulleres, En canto algo se sae do normal, xa están elas cheirando, fozando aí como as de nosiñas. Que tan reporteira é a raza feminina. A Vanessa pásalle algo, Moncho, digo cho eu. Hoxe vina saído da sección de conxelados como un alma en pena, miña pobre. Mira que estaban de oferta e nin pa eles mirou. Non sei, terá algún problema. A mí que me contas, Elvira? O problema chamase Lino, Moncho. E ti tes que saber do que estou falando, así que canta claro. É que vou saber eu. Por favor, Lino xa sabes como é moi amigo de meterse na vida dos máis, pero moi reservado pa súa. Pois se ele é reservado, pregunta ou para que te la boca, Moncho. Ai, os homes. A mí o que lles pase a Vanessa e a Lino, ben sabedes que me importa un carallo, E den polo saco. Pasa que, para non aguantar a Elvira, tiven que entrar neste sinuoso xogo de detectives. Mira unha cousa, Lino, o outro día Vanessa dis que tiña mala cara no súper. Eu non a vin, Cuidado aí, comentaron. Non te preocupes por Vanessa, Moncho. Ademais, esta semana vai levar unha sorpresa. Unha sorpresa? E esa sorpresa é de Lameiro ou é de fora? Moncho, é algo persoal. Se non lle conto a Vanessa, non che vou contar a ti. Que carallo, perdón que che diga, pero eso non ten sentido ningún, Que non lle contes a Vanessa é normal, pero que non mo contes a min, macho, que son o teu amigo. Home, Moncho, vamos a ver. Eu nunca fixen estas cousas. Dame algo de reparo, entendes? Ni siquiera así se me gusta. Vou probar un par de días máis, a ver. Ai, va a probar. E hoxe vas probar. Por suposto, teño 2 horas. Ademais, toca máis aparatos nudos. Aparatos. Venga, Moncho, que carallo, non me líes, sabes? Xa che contarei cando che toque. Que non se me todo, home. Deberenlle de gustar os aparatos novos. Porque o Lino que apareceu ao día seguinte no bar era un Lino descoñecido, novo, radiante. Home, eu son do estilo así con máis sombreira, pero... Séntache ben, estás guapo, sí, señor. Foi un arrabato, dixen eu. Lino, ás veces hai que seguir o instinto. Bravo, que pareces un can, payaso. O instinto hai no que ter atado. Ya verás ti. E mirad, Desodorante, frescor del Caribe e colonia cactus salvaxe. Carallo, Lino, eso sí que non esperaba de ti, Estás feito un seductor. Home, Puskas, queiras que non, a vida sentimental dun home de vez en cando hai que botar un pouco de picante. Claro, como a carne ao caldeiro. Que tan inútil eso. Ti xoja, Lino, ti xoja, Xoja que igual te arrepintes. Eu xe que digo. Cala a boca, mona, isto xa tiña que ter o feito hai moito tempo. E vou vos dicir unha cousa, non sabedes o ben que senta, así que... Hasta luego, cocodrilos. Pero ese tipo non ten decencia. Pero ele estaba, o tipo, en plan campeón, ensinándolle os potingues a todo Dios. Será desgraciado. Pásame o teléfono que lle vou dicir o que penso dele. Non, deso nada, Elvira, non te metas que non é Como cousa non me vou meter que están ganando unha amiga, home? Ainda por riba, gastando todo o soldo en potingues para rebozarse ca porca esa. Xa, pero ti tranquila, déxame amañalo a mí. Falo con Lino e poñolle as cousas claras. Oi ben, Moncho, pero duro con ele, Vale. Ela dixenlle que sí para que non me rompera a cabeza. Pero de falar con Lino... Eu má, Lino, por favor, home. Na vida. Había ser unha situación ben incómoda, carai. Aquí estas cousas amañanse de outro xeito. Sabes que? Mira. Colle o teléfono. Chamas a Vanessa e dille que Lino ten unha amante. E xa está. É que se amañen entre eles e punto, que son grandiños. Ai, pero con algo de sutileza, Non lle vai a soltar así de golpe e ti é medio cabestro. Tranquilidad, que sei perfectamente o que lle teño que decir. Hola, Vanessa. Hola, son Puskas. Mira, bueno, chamáte porque che quería comentar aí un detalliño. Sí que, vamos a ver, sei que a túa relación con Lino pues, non pasa polo mellor dos momentos, claro. Entón eu chámate porque estas cousas sempre hai que tomalas en positivo, entende? Sempre mirar cara adiante. E dixo máis, sabes, o trosma que tes aí contigo.
Por non saber apreciar o que ter na casa, pois que saibas que eu estou aquí porque che pido por... Vanessa, perdón, das que perdoalo, é que viviu este cando bebe tolea. No, o que quería decir, Puscas, é que tens que mirar moito por Lino, mella, tens que mirar por Lino porque coméntase por aí que ten unha querida. Sí, non o digo eu, dixe por aí, mella. Vanessa! Nada, colgou. Normal, é que non sabes nin dicir as cousas. Que pouca delicadeza tes, chico. Con delicadeza ou sen ela, a Lino acabaronse os aparatos. Bueno, a dar debullo a pequena é a barbuda. É moito como canta, é moito, mira pa aí. Non che sei, Moncho, non me podo concentrar niso hoxe. Non me sale vanesiña da cabeza, pobre. Ese Lino, desde logo, se o vexo diante é que os folo, E quen pode ser destas horas? Quen había ser? Esta comedia de vida é o que ten, amigos. Falas de alguén e xa está faltando tempo para que apareza pola porta. Botoume da casa e tiroume medio armario pola ventana. Que non quería volver a verme nunca máis. Iso foi o que dixo. Pois sabes o que che digo, Lino? Que fixo moi ben. Como fixo moi ben, Elvira? É unha injustiza. A ver, Lino, quieto aí. Ata certo punto ten lógica que lle sentase mal que andases ti por aí probando aparato. Moncho, eu facía por ela, para estar en forma. É criminal, tamén tes un humor. No, excusa é boa, pero é normal que non cole, Lino. Pero si fixen esa cousa que se chama pilates, e probei todo canto aparato aí no gimnasio. É todo por ela. Como que? Ti é só gimnasio? Por suposto que é o gimnasio. Ata deixei de probar os callos de Puscas para ter bo alento. E comprei un traxe. E mira, cheira aí, ten colonia. Entendes? É todo para que? Todo para nada. E sempre foi por ela e todo para nada. Mulleres. Pero, Liniño, home, por favor, te lo dito antes. Eu ben ti falaba de aparatos, eu pensei que era... Pero, como non contaches antes, criatura? Era unha sorpresa, Moncho. Vos publicades todo canto se vos di, entendes? Eu que quería sorprender a Vanessa. Pobre, va. Moito falan do Facebook e do Tetris, ese dos paxaros. Caralladas, son. Nas sociedades complexas como é Lameiro é onde é difícil xestionar a vida privada dunha persoa. Se o contas todo, falan seguido de ti. Agora, como non contas nada, aínda falan máis. Pero como se che meteu esa barbaridade na cabeza? Que lle pregunta Moncho. Bueno, pois aí preguntarei. Pero agora o importante que... Vanessa... Colgou. Non te preocupes, home, eso pasa en 2 días. Ou non di que todo o mundo sabe que teño un amante? ¡Unha amante! Que imaginación. Eso é culpa toda dos culebróns, Carallo, que di que lle pregunta Moncho. Moncho, ti que sabes de todo este drama? Eu? É que vou saber eu, Lino, por favor. Irache que me preguntes a min para que che aconselle, como home casado que son. Nada, amigo, non colou. Lino mírame mal desde hai unha semana. E o peor de todo é que Elvira se apuntou á moda esa do xinasio. Vaya, apuntoume a min. Hoxe teño estiramentos. Collenche así polas mans e polos pés e estírante, como nas torturas da época romana. Bueno, unha maravilla, unha inquisición. Calquer día salta todo. Unha cruz, amigos, unha cruz.